O Museo Municipal de Ribeira contará neste verán con visitas guiadas. Afondarase na historia do afundimento do Santa Isabel coa testemunha de Cipriana e percorrerase a tradición do traxe galego con Montse Rivera. A cultura e a historia seguen moi vivas en Ribeira neste verán. O Museo Municipal abrirá as súas portas en horario de mañá para que veciños e visitantes poidan coñecer todo o que garda no seu interior e de balde. A actividade dos Ourinas de Sálvora e do Santa Isabel, pois teremos a Cipriana, non, unha das heroínas de Sálvora, que nos vai a contar pois como foi todo ese día, toda esa historia de salvar ao Santa Isabel en Sálvora, non? Vaise celebrar, vai haber unhas visitas teatralizadas agora no mes de xuño, o día 3, o día 7 e o día 31 de xullo. En agosto teremos o día 13 e o 28. En setembro tamén teremos a Cipriana o día 10. As actividades serán de 12 a 1, cun mínimo de 12 persoas, grupos de 12 persoas e un máximo de 30. Ademais, cunha reserva previa poderíase contar coa presenza de Cipriana en algunha outra xornada máis. Outra das actividades, como xa dixen, pois é a de conto chuntraxe. Temos pois a maravillosa Montse Rivera, que xa está facendo esas actividades, non? Nas que, pois dunha maneira moi sinxela, moi dinámica, ela pois vai facendo unha viaxe no tempo de como eran as vestimentas, o traxe tradicional galego, pois moi interactiva incluso, non? Pois os visitantes pois os viste, pois digamos o que sería un traxe máis festivo, un traxe máis de diario, e mentras os viste pois vai cantando e vai incluso pois explicando, non, as diferentes pezas do traxe. Esta actividade, tamén gratuita, desenvolverase o 10 de xullo, o 19 de agosto, ás 12 da mañá, igualmente, vale? Son actividades pois que dura máis ou menos unha hora. O director do Museo Municipal de Ribeira, Miguel Vidal, afirmou que con esta iniciativa queren poñer en valor as dúas coleccións que albergan no seu interior esta instalación. Por un lado, de traxe tradicional e por outro lado, a exposición do Santa Isabel e das heroínas de Sálvora. Poñer a disposición á sala, que participe todo o mundo, que está aberto a todo o mundo, tanto aos veciños cercanos como a toda esta xente que en época estival está chegando a Ribeira. Animalos a todos que participen, todas as visitas son de balde, ou seja que nese sentido non vai haber ningún problema. A reserva previa pode formalizarse de forma presencial no museo, de forma telefónica ou mandando un correo electrónico a museo@ribeira.gal.